Very good. Hey, hey, hey! ¡Wow! Descubre un mundo. ¡Tachán! Los tres amigos será genial. Por iso non deberían chamar superhéroe a Batman. Que dixo? Se Batman e Superman son os superheróis por antonomasia. Antonia Masia. Quen é esa? Eu só che digo que se houbes unha loita entre Spiderman e Batman, Spiderman gaña. Non me fagas rir, Tutu. Dilo en serio. Totalmente. Sabes que Batman lle gañou a Superman? Sí. Pois se Batman lle puido gañar a Superman unha vez, a un mozo con mallas disfrazado de araña merenda o co almorzo. Pero, Linda, por favor, estás esquecendo o dato máis importante. A ver, que dato é ese? Spiderman é un superhéroe e Batman non. Pero como que non? Se hai infinidade de cómics sobre el. Ademais, hai moitos ilustradores españois que o debuxan. Miquel Janín, Jorge Jiménez, Guillem Marc. A min iso pareceme moi ben, pero contéstame unha pregunta moi sinxela. Que superpoder ten Batman? O seu superpoder é que está forrado de cartos e fai o que lle dá a gana a base de billetes verdes. Pode facer iso o xove Spiderman. Non o necesita. Ten superforza, sentido arácnido, lánzateas de araña... E de que lle serve todo iso se ten que vivir cos seus tíos? Que? Veña, Tutu, non compares. Batman vive nunha mansión e ten mordomo. Iso é ter superpoderes. Teño razón e sábelo. Mentira! Batman mola moito máis. Spiderman. Ei, rapaces, que é toda esta discusión? Rafa, quen é mellor, Batman ou Spiderman? A min gústame o Doutor Strange. Pero como dis iso, Rafa? A cuestión é cal dos dous é un superheroe, Spiderman ou Batman? Spiderman? Batman non ten superpoderes. Entón Spiderman é mellor. Pero ten mordomo e conduce. Iso podería considerarse un superpoder. Entón... Batman é mellor. Ves, Tutu? A min isto pareceme un empate. Pois a ver como desempatamos agora. Teño a maneira perfecta. Chamo o duelo en 4 partes. É unha xincana onde poñeremos a proba a vosa forza, velocidade, destreza e enxeño. A forza demostrarédela levantando 3 veces esas pesas. Logo ven a proba de velocidade e o que vai e volva 2 veces a cada marca máis rápido, gaña. A destreza demostrarédela poñendo un sombreiro e unha bufanda cada un. E por último, teredes que superar unha adiviñanza que eu mesmo vos direi para poñer a proba o voso enxeño. Tutu loitará por Spiderman e Linda por Batman. O que gañe será o que teña o mellor superheroe. Estades listos? ¡Listos! Pois aos vosos postos. Comezamos en 3, 2, 1, xa! Ai! Punto de forza para Linda. Ben. Seguinte proba. Preparados? Listos? Xa! Ai, ai. Punto de velocidade para Tutu. Vai por ti, Speedy! Tranquilo, Tutu. Isto non fixo máis que empezar. Imos empatados. Ollo á terceira proba. Xogades moito máis que a vosa destreza. Vale Xogades... xa, Rafa. Vale. Atención, pálpase no aire, señores. Preparados, listos, xa! Xa está. ¡Empate! Pero que rifado está isto? Agora sí, rolda decisiva. E desempatados a 2 puntos. O que acerte correctamente esta adiviña gaña. Estades preparados? Sí. Pois aí vai, escoitade con atención. Un pobre está sentado no bar cando un rico senta ao seu lado. O pobre xírase e di: teño unha habilidade especial, coñezo todas as cancións que existen. O rico ri, pero o pobre respóndelle: apóstame todo o diñeiro que tes a que podo cantar unha canción de verdade co nome da persoa que ti elixas. O rico volve a partirse da risa e respóndelle: de acordo,
Que che parece o nome da miña filla, Práxedes Edipa Álvarez? O pobre fíxose rico, e o rico perdeu todo o seu diñeiro. Pregunta, que canción cantou o pobre? Caramba, Rafa, é moi difícil. Non nos podes dicir outra? Ui, alguén ten medo de perder? Que dis? Ti fuchera primeiro. Non hai cambio que vaya. Respondede. Que canción cantou o pobre co nome de Práxedes Edipa Álvarez? Pensa. A Macarena? Non. Un pasiño para diante, María? Non. Non existe ningunha con ese nome. Ten que ser algo como un comodín. Algo que se poida cambiar e que o nome non importe. Noelia? Non. Carolina, trátame ben? Non. Xa o sei. Cantoulle parabéns para ti. Mini punto e punto para Linda. Ben. Non vale, tiño unha punta da lingua. Na Batman. Na Batman. Vale, ti gañas. Entón Batman é un superheroe. Sí, vale, Batman é un superheroe. É o mellor superheroe. Vai por ti, Bruce Wayne. Ben xogado, rapaces, así me gusta. Pero que saibades que se competiran Batman e o Doutor Strange, o resultado sería distinto. Como dis? Oh, non. Alá imos outra vez. Ben, rapaces, xa estamos aquí. Podemos velo? Veña, imos lelo. Contareivos a súa historia. Todo marcha segundo o previsto. Pronto Compota City quedará a escuras e poderei levar a cabo o meu malvado plan. Detente, Dr. Kiwi, eu terei que facelo eu mesmo. Outra vez ti, noxento plátano. Cantas veces vou ter que derrotarte? Non son carne de Macedonia e aínda non se inventou o espremedor que poida sacar o meu zume, vilán. A ver que fas cos meus EO. Que son os EO? Os esbirros oliva. Creou o noso doutor Kiwi no número 42 cando estaba a piques de atrapar ao varón Bon Melón. Vale, sigue, que isto está moi emocionante. Xeñal, Banana Man! Nunca conseguirás alcanzarme. Ninguén pode fuxir da xustiza amarela nin da miña platanosidade. O Coco! Pero iso é imposible. Ei, é o que saiu hai 2 episodios. Exacto. Agora sabemos que o chocolate quente non o puido derrotar. Non poderás pasar. Non necesito pasar. Só saltar coas miñas poderosas e torneadas pernas. Que nervios! E agora que vai facer? Volvemos a estar fronte a fronte, doutor. Non por moito tempo. Ata a próxima, plataniño. Como cuidaches? Tranquila, señorita Madalena. Sacarei nada aí. Non te preocupes por min e atrapo o malvado doutor. Madalena! Pero salva xa, Banana Man. Continuará. Que? Que dis? Agora teremos que esperar un mes para saber se logran salvarse. Eu creo que sí. Banana Man é impredicible. É tan maduro. A min gústame máis o doutor Kiwi e o seu poder tóxico. Imaginades como seríamos de superheróis. Nunha época difícil para a humanidade, na cal os polos da Morodo se desconxelan e o atraco de doces está a orde do día, 3 grandes heróis velan pola nosa seguridade. Rafa Patine Gume patina a ultra velocidade. Tutu Cóptero voa como un trono e sen parar. Lana Flash
Vai en tableta o seu ataque selfie, vai ta atordar. Sí! Eu son Mr. Fante. Podo facer ondas coa miña trompa e atraparanche. Eu son Savage Blue, unha pulga xigante que che esmagará. Eu subterránea. Coidado, pois aínda que non vexo moi ben, os golpes do meu bastón poden te alcanzar. Este non é o final. Non vos libraredes de nós tan facilmente. Volveremos. Grazas a Tutucóptero, Lana Flash e Rafa Patín de Lume, o mundo está a salvo, coma de costume. Vaya aventura! Pois sí, a verdade é que estaría xenial ter poderes e poder facer algo fora do normal. Non sei. Ao principio parecíame ben, pero agora paréceme que debe ser moi cansado e doloroso todo o tempo voando de aquí para lá, levantando cousas, pelexando. Creo que Rafa ten razón. Ter poderes ten as súas pegas. Xa, pero poderíamos salvar o mundo e poñer traxes chulos. Poder caca, moito poder na nariz. Ai, sí, que olor. Pero que pasa? É verdade, é mellor que marchemos, como cheira. Fante, deixou aberta a ventá do baño. Rapaces, temos unha misión. Debemos pechar a ventá e salvar o mundo. Mellor vai ti. Eu prefiro salvar o mundo outro día. Nina vaise. E Linda tamén. Ei, esperádeme! Uhú!